Bueno, pois 15 anos do Círculo Poético Orensano, Avelino. 15 anos, dice así moi fácil. Dice pronto. Dice pronto, pero 15 anos son media vida. Hai que valorar e hai que parabenizar a esta xente do Círculo Poético porque fixeron un traballo magnífico. Moitos son xa membros tamén de nosa xente do redor e, bueno, tanto o seu presidente Morgade, Mucho Morgade, como todos os poetas que o rodean, non vamos a nombrar agora un por un, A todos, claro. pero fan unha labor, sabes o que están facendo? Turrando da cultura. Efectivamente. Nos estamos que moi orgullosos, eu concretamente estou moi orgullosa dende o minuto cando naceu o Círculo Poético Orensano. De feito, a min diron unha plumiña de premio por aquel apoio e tal. Estivemos sempre apoiando a súa labor, que non era tampouco sinxelo estar todas as semanas... Cando comezaron, e fixemos nos os ciclos tamén estos con Abelardo, e xa viñeron a acompañarnos, e xa veu Morgade, aí coñecín eu tamén a Morgade. Fíxate, o sea, que estivemos con eles dende o principio, que eso tamén é moi importante. Imos aí en líneas paralelas e xuntándonos. E bueno, pois nada, foinos un pouco, a verdade é que Avelino, decimos a nosa xente. Temos que estar aquí un pouco... escondidos, porque a verdade é que desde que recibimos o Beethoven, Marina... De verdade, xa sabedes que non somos de... A xente sempre, parabéns. Non había maneira, aquí no centro comercial, a verdade é que, bueno, empezando por Marcos, que xa foi todo un revuelo. Despois todos os rapaciños, as mouras, bueno, todo o que houve aquí montado, hasta o Roberto Enériz, o Roberto, como se chama? O Roberto non sei que Enériz ou algo así de... Sí, Javier Enériz. Javier Enériz, pero hai un señor que é de México, Roberto, que é un dos... Enériz. E Irma, que son os dous mexicanos, pois hasta ali lle chegou. Non, eles sabían, a parte Irma, que é unha gran poeta e que ten un canal, pois transmite cousas e lee libros sempre en directo dende México, pero ali, dende México, xa somos coñecidos, Marina. Mira o que fai o Beethoven, que darcho Beethoven xa significa que eso vai ter unha onda expansiva, así que estamos aquí, bueno, veña, prepárate, que hai que... Eu non sei se poderei soportar tanta fama, digocho de verdade, Non sei se foi... Bueno, fame xa non podo soportar de ninguna forma, pero La fama cuesta, como decía outra, porque se gana con sudor. Pois nós imos ao foco, aínda que sexa, bueno, a xente hai que atendela. Sí. A xente hai que atendela, porque ademais... A xente non se enterou moi ben, digo aquí, para que o poñas no canal, que o número 19 da revista presentámolo, porque como dixemos ao final do Beethoven, a xente emocionouse tanto co Beethoven... Claro, foi tanto o brillo do Beethoven que o mellor quedou aí en segundo plano. Entón, presentamos o día 19, a revista número 19, pero non ás 19, ás 11:30. Onde? En Albor. Son dos os nosos amigos de Albor. Así que, bueno, ali tamén están... Podemos dar un par de exclusivas? Veña, dalle. Unha moi chula, que vai estar o amigo Lin, es decir, el hombre de cuero, que nos vai tocar un par de temas. A miña parella na ficción da túa novela. Bueno, así que estamos todos na casa. Tamén, moi importante, o grupo da Asociación Loureiro, que esas voces... Maravilloso. Bueno, pois esas son as dúas exclusivas que podemos decir, porque eu teño unha con respecto aos Loureiro, pero esa ten que quedar aparcadiña, porque é unha sorpresa tamén para ti, Avelino. Surprise. Bueno, imos? Bueno, rapaces, eso. Vémonos en Albor. Que non hai problema, porque nos agobiades, que total non somos xente de que somos premio Beethoven, a xente do redor de Canal Cultura, estamos super orgullosos e volvemos a darvos as grazas por ese galardón. Mañá no UF estará a xente de nosa xente. Estamos clausurando. Mañá clausurarás a gala. Venga, pues veña. Bicos a todos.